Ola, saúdos, que tal? Con 4 analistas abordaremos un xoves máis os asuntos de actualidade política de Santiago, Galicia e España. Pola miña esquerda están Arturo Maneiro, que tal Arturo? Moi boas. E Juan López Rico, que tal Juan? Moi ben, boa tarde. Ambos os dous son xornalistas. E á miña dereita, Maite Cancelo. Maite, que tal? Hola, que tal? Maite é profesora da USC. E Jano Leis, que tal Jano? Hola, Maite. Ben, Jano é profesor tamén de secundaria. Ben, pois, empezando por Santiago, esta semana o Concello, o Grupo de Compostela Aberta, enviaba á Fiscalía os contratos de anos anteriores, desde 2008-2009, cando estaban no goberno, primeiro o bipartito PSOE-BNG e despois o Partido Popular, enviaba os contratos dos centros socioculturais, os contratos cunha empresa adjudicataria, por si contiñan irregularidades, que iso é o que cree Compostela Aberta. De seguido, a continuación, pois estes tres grupos rebatiron estas acusacións e denunciaban pola súa banda que desde hai un ano pois estáse prestando este servicio pola mesma empresa e sin contrato. Más ou menos está así a situación. Eu queríalles preguntar, bueno, se un pouco hoxe todo se xudicializa, se non se deberían de resolver antes estas cuestións antes de envialas á Fiscalía, Maite. Hombre, eu penso que sí, porque, dende logo, según temos entendido, non houve ninguna conversa previa con ninguno dos grupos para intentar, a lo menos, clarificar estas cuestións. E, sobre todo, falando dunos contratos que tiñan todos os informes técnicos pertinentes antes de salir a licitación correspondente, quer dicir, se os servizos xurídicos de intervención do Concello estaba a avaliar unos procesos de licitación de contratos que son cuantiosos, porque falamos de 1 millón de euros. O grupo de goberno actual pensa que pode haber alguna irregularidade, o mínimo é primeiro falarlo, non sei, na casa cos técnicos e tamén, por suposto, cos grupos de goberno, dos gobernos anteriores. Sí, o que parece ser que houve sentencias no social, non dese tipo, houve sentencias de traballadores que eran contratados por estas empresas, digamos, cesión ilegal ou irregular de traballadores, non? Sí, de algún contrato destes. De algún contrato que había, sí. Entón, parece que se basa un pouco neso, non? Esta denuncia. Sí, o que penso que non sei se era unha cortina de fume precisamente para tratar de tapar o que o problema real é contar con unha empresa que está cubrindo un servizo sin un respaldo legal, sin contratos, que se implica además que mes a mes, para poder pagar ese custo de servizos, teñen que facer un levantamento de esta judicial para poder pagar a empresa, con informes negativos de intervención do propio Concello, que dicir, eso sí que é algo moi problemático. Outro, non lo sei, non coñezo como son os termos das licitaciones anteriores, si sei iso, que hai os informes técnicos correspondentes e que houve alguna sentenza de antes do 2012 de cesión ilegal. Ás veces sabemos que onde remata o papel do traballador da empresa contratada e onde comeza o do técnico do Concello pode ser, hai unhas líneas aí a veces un pouco difusas, pero bueno, penso que o verdadeiramente grave é o que está acontecendo agora, con este servicio e con outros do Concello. De cortina de fume, que acabas de comenzar, tamén falaba este luz aquí nunha entrevista a Rubén Cela. Arturo, tú como ves esta cuestión? Sí, bueno, a mí me parece, dá toda a impresión de que estamos diante dunha manobra de distracción, pero sobre todo hai un tema que creo que hai que clarexar moi ben. Cando se manda á Fiscalía uns contratos, se supón que lle encontraron algún problema previo, que non sería lóxico e que lle mandaron os contratos a ver se o fiscal atopa algo irregular. Supónse que terán que decir, neste momento aquí hai uns contratos que teñen esta ilegalidade, esta outra ilegalidade, falta tal papel, falta tal... Terán que ir con un razonamento de por que os envía a Fiscalía. Se non existe eso dun xeito contundente, pois me parece que é unha utilización da xustiza, unha vez máis, que non debe ser así, non? E, polo tanto, bueno, se está mal, terán que arreglalo. Entendo que ou teñen probas ou senón non ten moito sentido que fagan isto, non? E logo, pois, tamén é certo que se noutras ocasións houve cesións ilegais de traballadores, eso xa é un problema laboral que pode estar incluso contravindo, ao mellor, a propio contrato que está, pero se é un problema de utilización da empresa desos contratos.
Total, que para poder ter unha idea clara e comentalo, habería que ter todos os datos sobre a mesa e coñecer cal é o plantexamento que ten a corporación neste momento, non? Jano. Sí, vamos a ver, a información de que eu dispoño, e creo que é unha información absolutamente contrastada, aquí o único que hai en principio é un problema de confusión da dimensión laboral, da vinculación laboral entre o plano público e privado dunha empresa ou dun servizo que está externalizado. E o único que consta desas sentenzas é que simplemente hai uns pronunciamentos da xustiza a favor destes traballadores a hora de recibir un determinado tipo de indemnizacións. Bueno, eu tamén fago a miña pregunta. Me parece que o realmente grave e sustancial de toda esta problemática é que durante un ano, isto sí que é manifestamente ilegal, e sería motivo tamén de levar á xustiza, e de que durante prácticamente un ano se este operando sin ningún tipo de contrato. E estamos a falar de cantidades que me parece que oscilan alrededor de 80.000 euros ao mes. Por outra parte, trasládase este expediente non acompañado de informes dos que deberán de ser os órganos competentes do Concello, senón da propia asesoría xurídica contratada polo Goberno Municipal. Eu, a impresión que teño, despois de coñecido o problema, a mí dá má sensación de que aquí hai un algo de afán xusticeiro, un pouco de xesto mediático e un bastante de, eu digo, vamos, con todos os respetos, pero de exercicio cínico do que é a política e tratar de ocultar precisamente unhas carencias e unhas irregularidades que aí sí que son manifestas. E eu entendo que traballar con estes parámetros, gobernar con estes parámetros, de un certo maniqueísmo, acompañado pois de certo postureo e certo cinismo político, me parece que non son unha boa maneira de gobernar un concello que está necesitado de sentido común para articular consensos que permitan sacar a cidade do estado de postración que evidentemente ven arrastrando desde fai tempo. Sí. Juan, tú como a tu opinión. Sí. A mí resulta moi sorprendente que un problema que está detectado desde 2007, o grave problema sexa ahora o último ano. O primeiro contrato de 2007, 2011, hai sentenzas xudiciais de irregularidades neses contratos que se levan costado ao Concello 700.000 euros. Esas irregularidades sentenciadas, porque non é que haxa sospeita de irregularidades, hai sentencias que dicen que eso é irregular, se trasladou ao seguinte contrato e trasladouse posteriormente no 2014 a prórroga do último contrato, sempre ca mesma empresa e sempre cas mesmas irregularidades. Agora, hai un ano, o goberno local creo que ten aprobadas xa as bases para a licitación, tardou un ano este último, que é o que parece que é inaceptable, e levábamos 9 anos con un proceso irregular que eu creo que debemos alegrarnos, afortunadamente ahora vaise resolver. Si o asunto de acudir á xusticia eu creo que é un asunto máis global que podemos debatilo, pero dada a situación, non xa neste caso, senón en xeral, da falta absoluta de rexeneración de partidos implicados en procesos de corrupción, pois probablemente, ao non facer eles esa renovación, teñen que facela os xuíces. E entonces pode ser necesario. Eu non son partidario nin da judicialización da política nin da politización da xusticia, pero hai situacións en que convén decir, bueno, a ver, hasta onde chegamos, non? Sí, pero bueno... Alguna opinión máis? Sí, bueno, un ano... Non en un ano, foron 2 casi, porque cando se fai ao traspaso de poderes, avísase, hai uns informes donde se expresa claramente, se di claramente... Está prorrogado hasta o 16. Cando remata cada uno dos contratos do Concello. Entón, ano 2015. No ano 2015 se sabe que o contrato remata no 2016. Estamos no ano 2017. Por lo tanto, tardan 2 anos en sacar o pliego de condicións, non un ano. E por outra banda, o pliego que están traballando, o que anunciou o luns, creo que foi, non ten informe positivo da intervención do Concello.
o cual, para presumir deste pliego de licitación, non sei se é. Porque os pliegos de licitación, para eso está a intervención dos concellos. Por eso está tamén o secretario do concello. Son estes funcionarios de alto nivel os que veran un pouco porque os procedementos se fagan de un xeito adecuado. Entón, non sei como estaban os pliegos anteriores, pero a lo menos, si o sabemos, se hai sentencias. Pero ao menos no que é a contratación. Outra cosa é o tema dos traballadores, porque falamos de cosas distintas, non falamos de corrupción política, falamos dun tema laboral, puramente laboral, non un tema de contratar a esta empresa ou a outra, falamos un tema laboral, que non é o mesmo. Esos pliegos, a lo menos levaban esos informes técnicos avaliando esa documentación. Agora mesmo, es que xa non temos ni tan siquiera un informe da intervención para avaliar o novo pliego. Eu non sei que sairá daqui. É un proceso que pode que tarde. Por outra banda, o problema real é que levamos un ano sin contrato. Non hai unha relación contractual con todas as consecuencias. Xa non laborais. Totalmente de acordo, pero de todo tipo que conleva. Que como nos sorprende tanto que estemos un ano con contrato, tanto como para ocultar desde o 2007 ao 16, que van 8 ou 9 anos, 9 anos de contratos irregulares. Un ano sin contrato irregulares. E a maiores, sentenzas judiciais que asume sempre o Concello. Porque son laborais, non son solidarias as condenas. As condenas son solidarias e nunca se lle reclamou á empresa a súa parte. O sea, está vendo, eu creo que debíamos de alegrarnos de que se arregle un asunto que leva tantísimo tempo. Pero que non está arreglado, está máis confuso do que estaba. Home, bueno, a irregularidade era moi clara, vale. A mí me gustaría que si en este momento está axeitado, xa arreglamos todo. Está en proceso, claro, son 9 anos de irregularidades. Pero de 2 anos creo que tiña que estar moito máis claro, e tampouco está claro como vai a ser arreglado. Por lo tanto, neste momento o que decía Jano tamén, oye, que se está facendo isto de forma contra a lei ilegal, de todo ilegalidade durante máis dun ano. Ou durante un ano. E antes, durante 9. Debíamos de decir, bueno, a ver se se poñen de acordo unha vez e arreglan este asunto. Pero ese que non é así, non é así. Pero unha cousa é que seña necesario delimitar cal é o plano privado e o plano público neste tipo de contratos. Xa lle costou 700.000 euros. Non hai irregularidade nos contratos. 700.000 euros de demandas sentencia. laborais individuais de traballadores que os xuíces sentenzan ao seu favor e que ten que asumir o Concello o custe desas indemnizacións. E máis a empresa, que non se lle pagou, que se lle cobrou. Non, en principio, son demandas laborais, non? Son demandas laborais que ten que asumir o Concello. Por lo tanto, non é unha denuncia, non hai, en principio, agromos de corrupción, ni nada polo estilo. Aquí non hai irregularidades contractuais de ningún tipo. E o que o novo prego de condicións, que, por certo, foi aprobado, o novo prego na Xunta de Goberno extraordinaria o día 12, me parece, o día 14, o 12 de abril, me parece que foi anunciado. Bueno, pois non modifica prácticamente sustancialmente nada, porque aquí hai unha situación que, ás veces, a lei ten aí uns valeiros, uns vacíos legais que non é fácil encher, e calquera traballador que recurra aos tribunais, probablemente as sentenzas señan do mesmo tipo, e que o tema vai quedar resolto. Pois ímolo ver, porque o servicio vai estar externalizado exactamente igual, e imos ver ata onde o día de mañán, cando os traballadores se vexan afectados por algún tipo de restricción de contrato con estas empresas, a ver se non son 9 anos máis, a ver se non son 9 anos. Que sentenzas hai? A ver se non son 9 anos. Bueno, é outra historia. Que tampouco son 9 anos, porque as sentenzas laborais son antes de 2012. Os contratos son do 2007. Pero as sentenzas laborais que é o tema, o contrato non ten ningún tipo de irregularidade, por lo menos a todo momento. Son contratos normales con o seu proceso normal de licitación, con seus informes técnicos pertinentes favorables para a súa tramitación, e, por lo tanto, en principio, se hai cos informes correspondentes, hai a publicidade, hai a mesa de contratación, non hai ninguna irregularidade no contrato. Outra cosa é o tema laboral. E as sentenzas laborais son de antes do 2012. Son unos anos, non son ni 15 anos, ni 9 anos, ni moito menos. Hai unhas sentenzas dun período de tempo moi concreto. Que pasa? Que as sentenzas levan, o tema judicial leva o seu tempo, execútanse despois de 2012, creo que foi no 13 ou no 14, a execución da sentenza que foron de traballadores individuales en un período moi curto do tempo, e non teñen nada que ver co tema da contratación da empresa para cubrir os servizos.
A mí me parece Bueno. excesivo a judicialización. E parece excesivo E ainda por exactamente. riba, pois que esa documentación vaya acompañada simplemente dun informe de asesoría xurídica particular deste goberno municipal. Non vai asinado ni por secretario de Concello ni por intervención. Exactamente. Faino un pouco sospeitoso todo este proceso. A asesoría xurídica Bueno, vamos a agarrar. o contratado. Si tuvemos Contratado, tanta sería paciencia, unha contratada si polo tuvemos goberno tanta municipal. paciencia desde o 2007, Contratado de- vamos ter un poquinho máis Bueno, agora, ímolo ver, que agora ímolo ver. ahora se vai ahora vai ser resolver. Ben, pois sí, eso, ímolo ver, a ver que recorrido ten esta posta en coñecemento, que tampouco é exactamente unha denuncia, sino que pon en coñecemento do fiscal Pero iso é absurdo. unhos contratos. Sí, bueno, contratos. pero a veces Que o tamén se sabían, fai. por lo menos. Sí, bueno, pero é un pouco se fai, sí. Ben, bueno, outro asunto de Santiago, aínda que xa pasou a Semana Santa e casi é unánime o recoñecemento de que foi un bon ano, unha boa Semana Santa en canto a participación, a visitantes, a turistas, a peregrinos, que tamén se batiu un récord de chegada de peregrinos nesta semana, por primeira vez máis de 10.000. E, bueno, eu quería que me fixese un pequeno balance, xa pasou, se podemos facer un pequeno balance destas Semanas Santas e tamén, bueno, cales foron un pouco as causas deste, digamos, éxito, non? Juan, a ver. Bueno, eu creo que debemos felicitarnos, pero tampouco debíamos de enganarnos no análise. Felicitarnos porque foi un ano récord, foi unha Semana Santa exitosa, produciu riqueza para Galiza, para o sector que o necesitaba, que levaba anos mal, é un reflexo positivo económico, etc. ¿no? Pero quedarnos aí sería un pouco curto de miras. Habría que ver que políticas se están facendo ou se teñen feito para que ese sexa o resultado ou se ese é o resultado do rebufo de factores externos a este sector ou ás nosas políticas en Galicia. Porque entonces eso sería preocupante, porque estamos dependendo de outros. Por exemplo, problemas en todo o Mediterráneo, todos os países do Mediterráneo con conflitos gravísimos están botando os turistas cara aquí, cara do Mediterráneo español, etc. ¿no? Eso sería unha circunstancia que non se ten, e ojalá seña así, quedar todos os anos, entón estaríamos ao albur de se hai un conflito grave en Libia, pois vamos ter unha Semana Santa boa. Eso é a ausencia absoluta de programación, de diseño dunha política, etc. ¿no? E entón, eu creo que o que debe, pero non teño tampouco capacidade para facelo, analizar polo miúdo realmente que políticas están facendo para aproveitar, e además en este impasse de 11 anos sin ano santo, como nos estuvemos preparando, ¿no? Como salimos cando pasa a crise económica, ese tamén é outro factor, un factor que tampouco é endóxeno puramente galego, ¿no? Pero bueno, parece ser que foi un éxito e nos alegramos. Sí. Home, a mí me parece que realmente Galicia con sol e bo tempo é moi golosa para calquera persoa que quera pasar unhas vacacións. E creo que o elemento fundamental neste sentido, ter unha comunidade autónoma, unha paisaxe, unha gastronomía, todos os elementos necesarios para que cando hai bo tempo a xente veña, é lógico, pero claro, para iso tamén hai que ter unhas infraestructuras, hai que ter uns servicios de tal xeito que cando a xente quere vir, pois os atope ben, e bueno, pois temos casas rurais e temos moitísimos servicios para facer que a xente teña unhas vacacións boas. Pero eu creo que máis que nada é ter sol e bo tempo. É a condición fundamental para que Galicia teña éxito como Pois aí non somos competitivos, eu faría unha aposta distinta. Por eso que non, eu faría unha aposta distinta. Por eso que non se pode facer de Faría unha outra aposta distinta. Jano. Bueno, vamos a ver, eu un pouco aquí dolle un pouco a razón tamén a Juan, non, con este tema. Eu creo que o éxito turístico é compartido en todo o Estado. Non é un caso singular Santiago nin Galicia, en todo o Estado. Alguén dunha axencia, incluso hai un caso particular que é o caso de Canarias, que alguén me decía, un axente turístico outro día, decíame que Canarias desde fai tempo non hai posibilidade de conseguir prazas en Canarias. Todo ten moito que ver precisamente cos factores que ti estabas a falar. No caso concreto de Santiago, bueno, o que voto falta quizás señan datos por parte das autoridades municipais neste momento sobre tasa de visitantes que a temos a través da Xunta de Galicia, non a temos a nivel local,
Pero que o que non temos tampouco é a traducción económica de toda ese éxito de visitantes, non a temos. E eu creo que este é o dato fundamental, porque pode haber moitos turistas, pero a mellor non sei se o gasto por turistas se incrementou ou se incrementou, e como se traduce eso na cidade, non? A miña impresión, en todo caso, me parece que, bueno, que esta cidade é unha cidade que se vende por sí mesma. Non fai falta grandes cousas, non fai falta nin sequera bo tempo para que se venda por sí mesma. Xa sei, pero bueno, non fai falta. Outras veces non hai sol e a xente ven igual. E logo que está o Camiño de Santiago, que eu creo que é precisamente a gran válvula que está neste momento potenciando esta cidade. Pero me parece, non temos datos, igual estou avanzando cousas que non se responderán, creo que siga habendo unha asignatura pendente, que é garantir unha tasa de permanencia na cidade por parte dos visitantes que vayan máis aló da visita puntual de vir aquí, visitar a catedral, tomar algo e marcharse. Non sei se este dato, que este tema que é un tema recurrente, que sigue sin solucionar desde fai bastante tempo. E logo, por último, eu chamaría a atención de dúas cousas. Bueno, primeiro, no tema do Camiño de Santiago, e pola información que se me traslada, eu creo que vai facendo falla de que se acometa algún tipo de intervención, porque é un instrumento que se pode convertir, se pode morrer de éxito. A excesiva masificación do camiño, se isto seguimos así, podemos chegar a unha situación un pouco complicada. E, por outra parte, teño a impresión de que esta cidade, decíamos antes, o seu patrimonio histórico-artístico vende, pero me parece que lle falta algo máis a esta cidade, botarlle un poquinho máis de imaginación e de creatividade para precisamente tratar de introducir novos elementos de reclamo de visitas a esta cidade que ademais xustifiquen precisamente a permanencia dos visitantes nesta cidade. Eu creo que isto, me parece que estamos confiando demasiado na rutina, na inercia, e eu creo que nesto hai que ser competitivo, e para ser competitivo eu creo que hai que empezar a botarlle un poquinho máis de imaginación, a aproveitar o que temos, pero para optimizar resultados. Sí, bueno, eu tampouco non teño datos, porque non os hai, por menos non os coñezo así precisos de Santiago, aparte dos da Xunta, que deu a Xunta, pero escoitaba yo unha presidenta dunha asociación de hostelería, donde decía que no aspecto económico que por primeira vez se habían recuperado os precios das habitacións dos hotéis, non? O precio de antes da crise, non? Que era por primeira vez. E despois tamén que estaban intentando, creo que os 2 días, non, de permanencia aquí, de ser unha bella aspiración aquí da cidade. O mellor Maite ten máis datos así. Hai outro tema, perdona, que a Santiago ven moitísima máis xente por outros medios que polo Camiño de Santiago. Sí, claro. Moitísimos miles de peregrinos que veñen en autobús, en avión, en tren, que esos non figuran nas estadísticas nin nesas cousas. Non, bueno, eses figuran nos datos de pernotacións. Hai moitos que veñen todo o pasado día, sí que é certo que esos non constan en ninguna parte, pero os que pernoctan na cidade, aparte dos peregrinos. Moito portugués que ven e vai no día, ese non que... Non, ese non, claro, para ese turista. Tamén de sacar... Comentado xente do sector que realmente está notando tamén máis gasto por turista, máis gasto, que se ten ascendido. Claro, a estadística do gasto e do número de pernotacións ainda non saiu, porque tarda sempre un pouco de tempo en publicarse, pero sí que é certo que os últimos datos xa coñecidos tanto a nivel España como a nivel Galicia, tanto de gasto medio como de estancia media en Seral, non falo de Santiago, falo en Seral, está mellorando moito. O sea, non só temos máis visitantes, senón que están gastando máis cartos no país e quedando máis tempo en termos Seral. Non falo de Santiago. Con respecto do tema do Mediterráneo, evidentemente, España en Seral, isto está sendo un efecto positivo para que veña xente a... Pero pensamos que tamén é moito turista de praia. O turismo que está vendo agora non só medrou en Semana Santa en Galicia, en España, en termos de turismo praia, sino que aumentou moitísimo o turismo rural, moitísimo o turismo de deportes, tanto neve como todo tipo de deportes. Natureza en Seral. Aumentaron moitísimo o que foron as pernotacións en casas rurais, en Seral, en moitas provincias españolas do interior, en Galicia tamén. Entón, quer dicir que non só hai un turismo que, xa digo, o que vai ao Mediterráneo está pensando en esa Canarias, como alternativa
a praia de Marrocos. Entón, hai outro tipo de turismo. E que está acontecendo tamén, que se está a recuperar moito o turismo nacional, que unos anos estuvo moi baixo e a recuperación xa se está notando e as familias se están movendo máis. Entón, está recuperándose moitísimo o turismo nacional. E o turismo nacional, pois moitas veces, non é alternativa vir a Santiago ou ir a Marruecos. Vean a Santiago porque quere vir a Santiago. Sí, son moitos factores, está claro. O tema da ocupación foi moi elevada, o número de compostelanas que se diaron foi 4.000 máis que o ano pasado. Claro, a época do ano tamén influye neste aumento. Pero penso que a labor de promoción do camiño tamén se está a notar outros factores. Eu voto de menos un aspecto no que parece que estamos orfos, que é o dos grandes eventos. Solo o Congreso de Móviles de Barcelona foi todo o turismo de Galicia, máis que todo o turismo de Galicia en Semana Santa, en toda a comunidade autónoma. E iso é unha cuestión, esa captación de eventos é un labor que hai que ir facendo, conocendo mercados, tendo contactos, tendo apoio de outras administracións, o sea, é un labor, e aí parecemos orfos. Santiago chegou a ter unha certa entidade en congresos máis pequenos, congresos de laboratorios, de medicina, non sei cuánto, tal, e houve temporadas en que había bastantes, e bueno, era importante. Pero non estes eventos pero non podemos compararnos nin aspirar a facer o mesmo que fai Barcelona. Non, pero algo... Ni siquiera... Pero nesa línea... Esta dependencia da estacionalidade non é boa. E ademais é unha estacionalidade moi curta, porque ao fin e ao cabo as vacacións, chamadas vacacións de Semana Santa, son prácticamente 3 días, 4 días, nada máis. Creo que precisamente aí coincido contigo. Sí, por eso estaba dicindo que eu creo que esta cidade ten que ter unha estrategia turística de proxección da cidade que vaya moito máis alá do que xa temos. Temos que empezar a imaginar outro tipo de elementos que, vinculados a esta cidade, tes que ir a encargarte dese tema ali a promover, buscar solucións para promover ese tema. Que faltaba. Sube a idea de maneira... E o tema do camiños, sí que o digo con coñecemento de causa e moita xente que empeza a estar preocupada da enorme masificación neste momento que está vindo o Camiño de Santiago. Bueno, xente que ademais que non está falando solamente de xente que viaxa, senón xente que está traballando nese ámbito que empeza a ver. A min tamén a sensación de que o Camiño ten esa capacidade, ten máis capacidade, depende da xestión. E probablemente podemos ter incluso máis peregrinos polo Camiño, non chegamos a un tope que digamos, outro que montamos para a xestión do Camiño de Santiago. Non, non cuestión de cantidad, é cuestión de racionalizar xestionalo para poder ser máis grande. Efectivamente. máis ancho. E ser capaces de absorber todo eso. E ser capaces de absorber todo eso sin chegar a un certo nivel que neste momento eu digo que manifestoume moita xente preocupación por un certo deterioro do ambiente que se rodea neste momento. Como se está desenrolando os povos do Camiño, a cantidade de infraestructuras de pensión, de todo tipo, é dicir, que realmente está surdindo unha serie de infraestructuras que son necesarias, pero que están aí, a xente vai en contra, en todos os lados que está, infraestructura suficiente para iso. De feito, incluso xa os albergues deben ser os que menos xente teñen comparado coas outras ofertas que teñen. Incluso hai casas rurais que ofertan pasar ali a noite e logo os devolven, os recollen e os devolven o camiño. Quer dizer que hai moitísimas iniciativas. E hai un plan de investimentos tamén para mellorar o que son as infraestructuras do camiño. Quer dicer que en Saliñés está a traballar. Pero, bueno, o tema dos eventos, eu concordo, o tema dos congresos que tamén se deixaron un pouco de lado. Para iso, o Concello que ten que apostar. É un tema de Concello, ainda con apoio de outras administracións, é o propio Concello que ten que tomar esa iniciativa, como en Barcelona, ou en outras cidades. No outono pasado houve varios congresos importantes de medicina, e parece que tamén se pode reactivar esa vía. Bueno, pero vamos a pasar, porque podíamos estar falando do turismo, do camiño, pois toda a hora, seguramente, non? Vamos a pasar a temas de Galicia, onde esta semana o Parlamento, por unanimidade dos 4 grupos, acordou pedir de novo, con outra serie de condicións que antes non aceptaba o Goberno Central, pedir de novo que pase a autopista AP9 a ser competencia da Xunta.
non que se transfira a súa xestión. E entón, bueno, é raro, non é normal que os 4 grupos nesto xa veñen traballando conxuntamente, e vos credes que desta vez pois será posible, Jano? Bueno, vamos a ver, en primer lugar, teño na miña casa a colección completa da revista Teima, a famosa aquela revista Teima. E ainda recordo algunha portada, aquela da famosa Navallada de Galicia, creo que foi un dos grandes erros da esquerda deste país e do nacionalismo deste país. É curioso, porque agora o paradoxo que supón que aquela mesma esquerda que naquele momento se opuxo precisamente á autopista, pois neste momento estea reclamando a autopista, que é fundamental para este país. Bueno, eu creo que a transferencia dá a sensación de que o feito de que haxa un consenso, unha unanimidade das forzas políticas para reclamar a transferencia da autopista, me parece que pode ser un argumento de peso para que por parte das autoridades centrais se tome isto en consideración. De todos os xeitos, a mí me dá a sensación de que nos estamos esquecendo de que o problema non é só a transferencia da autopista á comunidade autónoma, sino que o problema está nos precios das peaxes, por un lado, e por outro lado, pois no esquecemento que estamos asistindo, porque estamos moi entretidos co tema da autopista, que efectivamente é un problema importante e grave, co esquecemento do que é a mellora da Nacional 551 a Coruña-Tui. Me parece, houve cantidade de proxectos de mellora, incluso de novos trazados, diseño de novos trazados, e ese sí que é unha carretera pública, porque as peaxes teño a impresión de que por moitísimo tempo, o que neste momento o contrato está prorrogado por 30 anos, me parece 30 anos máis, me parece que, por tanto, durante 30 anos máis o que hai que pagar agora polas obras todas estas de ampliación, da ponte de Randa, etc., me parece que diso a curto ou a medio prazo non nos imos liberar, e o problema sigue sendo o problema, e o problema é fundamentalmente o custe, vamos a considerar así en principio excesivos, non tendo en conta os gastos que se acometeron, pero o custe excesivo que supón para calquer usuario da autopista a peaxe desta autopista. Por tanto, me parece que o problema está máis aí que non mero feito de ter a transferencia, de ter asumida a competencia, para logo despois que eso non repercuta positivamente nos propios usuarios galegos, que somos, ao fin e ao cabo, estamos pagando toda esta... Ese era o tema que a min me preocupaba deste asunto, de ver si o feito que teña titularidade da autopista vai a ter capacidade de modificar as contratacións que están feitas. Por lo tanto, si é só a titularidade, pero non podes cambiar as contratacións que están, o único que vas a facer é incluso ter máis custo, porque eu creo recordar que a gratuidade da Ponte de Rande e de outros tramos que están na sombra diríamos que está compartida entre a Xunta de Galicia e o Ministerio de Fomento. Agora non, estamos pagando. Agora estaba pagando Ahora o Ministerio. Ahora sí. Está pagando o Ministerio. Agora sí. Quero decir que unha vez que sea titularidade da Xunta, teria que ser a Xunta que pagase, polo tanto... Sí, hombre, pero as transferencias bancos é o custe. Non, é unha titularidade, non? Si, se transfiren a xestión da autopista ten un custe, a transferencia vai co custe. É un acordo que houve no momento que no principio era metade, se ora asumiu o Ministerio, ahora o Ministerio dice, quere esa titularidade? Pois vai a titularidade o que me custa, se non sería fácil. Entonces, aí me parece que este é un plantexamento que é máis un argumento político que real. Bueno, pois, efectivamente, é un argumento que é necesario, pois, por razóns políticas dun lado de outro, reclamar a titularidade, sobre todo porque iso vai ben porque facer país, non sei que, pero creo que podría ser unha frustración para logo os usuarios que non teñamos recoñecemento en canto a que baixen os precios, que se está maior atención. Isto haberá que verlo, non está garantido con este sistema de traspaso de competencias. Si un dos argumentos é que desde aquí se podrá controlar mellor, non, o servicio. Si podes obrigar a que existan... O que está previsto é incremento da tasa para o ano que ven, de un 1% que pide a empresa, a Audasa, precisamente para financiar as obras todas. Si dixeran, baixa un 25% o precio, de acordo, aí estamos todos dispostos a apoiar ese tema, pero se o usuario non o vai a notar en absoluto, bueno, pois... sorprendentes, solo por ter a titularidade. Non é só por ter a titularidade, dices, bueno, a educación, ter a titularidade de educación,
vas a pagar ti a educación ven con uns, e tes unha capacidade de xestión. Houve outro día 5 kilómetros de retencións nun dos peaxes. Está establecido que con eses niveis de retención teñen obligatoriamente que levantar as barreiras, e non se fixo. Eso non o podía controlar a Xunta. Pero si se fai hai ese unhas traspaso, autoridades que o controlarlo. poden controlar. Estados non sei, toda a xestión que vai no entorno de unha... Ou é que a administración dice, aquí te queda esta autopista, e a administración mira para outro lado. Bueno, fai non moitas veces, pero ese non é a cuestión. A administración é a que vigila, que controla, que dice, oye, aquí tes que tal... Como me suprimes todos os postos con personas nos peaxes, se temos no contrato que ten que haber dúas por cada non sei canto, tal, todo eso. Pero eso é unha obriga... Todo eso pode facer a Xunta. Perdón, eso é unha obriga da administración que tenga titularidade. Claro. Se non o fai, non é un problema de obrigarlle a quen tenga titularidade de que funcione todo segundo a legalidade. E se se trata dunha autopista interna galega, me parece moi ben reclamar Eu insisto, si sirve para que o usuario teña non quería deixar... Se só é por unha cuestión nacionalista, a mí... Non é unha cuestión nacionalista, é cuestión de si consideras que a Xunta é unha diputación provincial ou si consideras que a Xunta é un goberno. Si consideras que Galicia son 4 provincias do conxunto do Estado ou si consideras que é unha autonomía con competencia de autogoberno, non unha mera descentralización administrativa. Non é un goberno soberano como tampouco é un goberno soberano español pouco a pouco. Ana Vallada. Pero sempre a deixades caer. Podíache citar importantes socialistas que o defenderon, incluso algún que ten escrito, que xa non está con nós, desgraciadamente, que ten escrito algún libro defendendo aquilo que se chamaba a oposición, a Navallada, a oposición a isto, pero non, foise caricaturizando. Daquela non era militante do Partido Socialista. Por un ano ou dos. Por un ano. Daquela, os que escribiron eso militaban nunha determinada organización política nacionalista. Pero non estaba no Partido Socialista daquela. Casi fundador do Partido Socialista en Galicia, que non existía. O que se demandaba era unha alternativa de comunicación endóxena galega. Estou falando precisamente de un dos problemas para mí é o esquecemento da nacional. Si se caricaturiza, por eso quero decir, si se caricaturiza durante tanto tempo aquela oposición, olvidámonos, por exemplo, de que hai 2 días se publica que as provincias do interior siguen agrandando a brecha coas atlánticas. E aquí fixemos de todo. Incluso, vale máis un voto de Lugo que un de Coruña, ou de Ourense. Hasta esa aberración democrática. E nada do que se fixo durante os 40 anos de autonomía ten non disminuído, nin frenado. Tense agrandado a brecha entre o interior e a costa. E iso é un asunto que non se pode tratar con frivolidade, porque apostamos... Pero eso non ten que ocurre en prácticamente todo o Estado. Bueno, pero nos temos... O despoboamento do interior... Claro, pero nos temos competencias. Quer dicir, pero non é un problema específicamente... Non nos engañemos dándolle 4 diputados máis a cada provincia do interior. Non nos engañemos, porque además ese non é o objetivo. O objetivo era porque eses 4 diputados daban maioría conservadora e se non estuveran non a daba. O problema non é a consolvencia, o problema é o esquecemento do que a vía, a rede viaria pública, que é a pública. A Nacional 550 parece que non existe. Isto sí que é absolutamente... Pero non podo ir a Lugo en tren. Eu estou de acordo con eso. Desde Santiago a Lugo en tren. O sea, estamos aquí falando canto tempo, cantos esforzos se teñen feitos reclamando AVE, traendo aquí a Cosculluela con Fraga, en el 11, e como non sea en el 11, bueno, como máximo te permito hasta el 12, e depois ao 16, depois ao 18, ao 20, non sei cuándo, tal. E eu sigue sin poder ir a Lugo en tren. Pero temos 3 aeroportos. Claro, e temos 3 aeroportos, e non somos capaces de facer. A ver, falta Maite por falar destas cousas. Hasta se me iba a idea da cabeza porque empezamos a falar de outras cousas. Bueno, o tema da autopista. En primeiro lugar, a autopista foi algo fundamental para o desenrolo económico de Galicia, aínda que se xa unha conexión norte-sur, de vía atlántica, pero foi fundamental.
se non se fixera esta autopista, aínda que sexa de peaxe, unha vía pública destas características, que tardaríamos 20, 30, cantos anos en terla. De feito, hai profesores da miña facultade moi reputados, conocidos por todos, que teñen estudios que calculan o impacto desta vía de comunicación. Con respecto ao tema de, bueno, claro, a pedir a transferencia é un pouco para ter unha xestión máis directa, máis cercana, non sei se a mellorará moito, pero sí que é máis cercana. Pero que se xa máis eficaz, si non? En calquera caso, os tres grupos, todos os grupos do Parlamento se puseron de acordo, non teño nada que decir. Co tema da subida do peaxe, estou vendo o convenio que asina Pepe Blanco cando está rematando o seu mandato como ministro. Porque asina o convenio? Que se pide o incremento do peaxe antes de realización das obras. Que por parte, incluso creo que do Goberno da Xunta se está pedindo que eso se faga cando as obras estean finalizadas. Pero tamén o tema da bonificación, porque hai varios temas á vez. O tema da bonificación do telepeaxe, pero sí que está claro que hai o que se chega a un acordo para facer un investimento que estaba sendo demandado, porque estamos a falar da Ponte de Rande, pero tamén estamos a falar das melloras no acceso en Santiago, estamos a falar das melloras que tamén se van a facer en Sigüeiro, co acceso que non teña sentido ninguno, non ter esa saída e esa entrada noutras direccións, estamos falando de bastantes investimentos. Por lo tanto, hai un convenio que marca un incremento de precio da peaxe. Por lo tanto, a transferencia malamente vai a reducir, vai ser, aínda que a Xunta teña competencias, non poderá reducir esa peaxe, porque hai un convenio que blinda, non? Que blinda con unhas condicións que se están a cumprir, se están facendo eses investimentos, esas obras. Pero as forzas políticas galegas non demandaron a transferencia para reducir a peaxe, non é ese órgano. Non, xa sei, pero como se mezclase todo no debate. O seguinte paso será demandar a Xunta que se rebaixe o peaxe que se está demandando xa ao Goberno Central. Quer dicir que aquí hai moitas cosas que se confunden e se mezclan moitas veces. E por respecto, iso o tema da retención foi un tema das obras. Cando temos, porque eu escutei tamén do tema de Santiago. Claro, porque es que temos obras, o carril na autopista que non podemos ir a 120, temos que ir a 80. Claro, hai obra. É lóxico. Ademais, é un tramo onde non hai pago de peaxe, porque estamos a falar dende Miadoiro, estamos a falar a saída norte da cidade. Entón, foi un programa de radio. Eu quedei xa non podo máis. Hai retencións. Na caso de Santiago, limitación de velocidade lóxica, porque hai unha obra, e no caso de retencións de outro día tamén foi por lo mesmo. Hai un carril menos, por moitos ventaniñas que abran, moitas persoas que estén traballando, vai haber unha retención igual. É unha retención lóxica, puntual, maior densidade de tráfico e unha obra na autoestrada. E, por lo tanto, e que, ademais, se o convenio non recolle que a empresa ten que por unha obra ten que devolver ou rebaixar peaxe ou levantar a barreira, pois a empresa non o fai, porque non está recollido no pliego de condicións que ten que cumplir a empresa. Por lo tanto, é moi complicado a veces demandar cousas que non están recollidas onde teñen que estar. En calquera caso, eu sí que exixiría levantar a barreira cando se produce un colapso ou cando hai que tardes dun cuarto de hora ou un cuarto de hora ali esperando a abrir. Porque non chegan as persoas que están atendendo ou a infraestructura. Ou que é moi lento, que a xente non dá... Se ti tes isto non eres capaz de darlle fluidez... Sí, pero neste caso concreto, que se está a falar estes días, é un tema de... No, pero este tema concreto é un tema de obras. O das obras é outro, sí. Claro, son temas distintos, hai que diferenciar. Igual. Si metemos todo no mesmo saco, difícilmente podemos reclamar cosas que sexan reclamables. Eu podemos rescatar dos que cementa Nacional 550. Que sí que é de titularidade. Che digo unha cousa, pero sin radar. Porque como checace o radar, que se dedica a pasar polo medio das casas, como checace o radar nunha carretera desas, tes que pagar todo o que querías ahorrar da autopista. Por tanto, e además a Guardia Civil é da Administración Central. Pero ese é o gran argumento precisamente para... Eu creo que están postos por audacia. É o gran argumento para que vayamos por autopista. No, pero reclamamos as competencias da Guardia Civil. Na autopista tamén hai. Reclamamos as competencias da Guardia Civil e decimos que non poden multarse na... Entonces, reclamamos todo aquí e nos decidimos. En algunhas comunidades teñen as competencias. Nos declaramos todos tráfico. Por suposto, por suposto. Vamos a pasar a outro asunto e a ver si brevemente, porque nos queda moi poquinho tempo, non?
estos días cumplíanse 8 anos da toma de posesión por primeira vez de Alberto Núñez Feijóo como presidente da Xunta. Desde entón, pois, tuvo 2 eleccións máis que tamén gañou por maioría. E eu, a mellor máis que facer un balance, porque, bueno, como temos pouco tempo, eu vos preguntaría que previsións vedes para Feijóo de cara ao futuro, que a mellor ten máis, casi máis morbo, non? A ver, Mai. que se atreve. Ai, non sei, eu penso que ainda é moi cedo para ir pensando que vai a acontecer con o presidente dentro de 4 anos. Non teño ni idea, pero además penso que é cedo tanto falar de que vai a acontecer co presidente, se vai continuar ou non, ou falar da propia sucesión. De momento é cedo, de momento temos un presidente que foi elexido, foi nada, fai 2 meses. 3 meses, non, estamos en abril, algo máis. Casi medio ano. Medio ano. Bueno, medio ano. Non chega ni ao Ecuador da súa legislatura. Bueno, o balance, agora estamos empezando a terceira, penso que a segunda xa o balance se fixo nas urnas, e por iso non só revalidou a súa maioría, sino que mellorou incluso o número de votos que obtivo nas anteriores. Eu penso que non hai maior balance dun mandato dun goberno que cando paso por as urnas. Juan ou... Bueno, no, eu creo que... Ou Arturo, calquera dos dos. Sí, mira, cando estás nunha situación de maioría absoluta e que tes unha certa tranquilidade política no teu entorno, bueno, pois o panorama está bastante tranquilo. En canto a futuro, bueno, pois tamén recordo que un pouquiño antes de que decidise ser candidato, pois tamén estaba pensando se continuaba ou non continuaba. Bueno, agora ten por diante uns anos, realmente xa dixo que iba a estar hasta 2020 dedicado íntegramente a ser presidente da Xunta, e supoño que o que pase a partir de entonces pois dependerá de como está o panorama. É certo que neste momento non ten enfrente, diríamos, un adversario político que de momento presente unha alternativa, e polo tanto, bueno, pois podíamos decir que pode caer un pouco na inercia, non, porque me dá a impresión que está tratando de tamén, incluso coa maioría que ten, chegar a acordos co resto das forzas parlamentarias, home, para non decir, bueno, isto só é unha cousa de un, sino que todos os demais vayan implicándose na actividade parlamentaria. Si, o que pasa é que eu tamén quería referirme, e o digo agora, non só ao seu futuro persoal, senón aos retos que ten, os retos importantes que ten nestos anos que lle quedan de mandato. Ainda que é máis político ou máis de partido, son as eleccións municipais, e outro pois, sería a conseguir que antes de que remate esta legislatura o AVE este en Galicia, que non é el o responsable directo, pero neste momento ademais un pouco se erexiu en vigilante, non de que isto ocurra. Bueno, eu creo que, o sea, no segundo caso, dá a sensación de que rematará o mandato sin ter o AVE definitivamente rematado en Galicia. Eu creo que eso me parece que é o único que me parece ata certo punto que podemos operar con certidumbre. Con respecto outro, bueno, as eleccións municipais, a verdade é que se a oposición política deste país sigue sendo a que é e no estado que é, eu creo que pode dormir absolutamente tranquilo por moito tempo o señor Feijóo e quen goberna na Xunta polo Partido Popular. Eu creo que o futuro de Alberto Núñez Feijóo vai estar moi vinculado ao que ocorre no Estado. Creo que neste momento el de pensar en algo, máis que de pensar en volver a recuncar en Galicia, creo que está pensando noutro tipo de horizontes políticos, se hai horizontes políticos. E se non, non podemos, hai que partir da idea de que un home que era un home estrictamente con vocación política acreditada de sempre, un home que ven da empresa privada e que, bueno, creo que ten plenamente satisfeita todas as súas ambicións políticas e salvo que se lle ofrecer algunha posibilidade de xogar na política de Estado, eu creo que continuaría na política de Estado. Pero todo vai depender de como evolucionen os acontecementos no Estado, incluso de como evolucionen as cousas dentro do Partido Popular. A verdade me parece que o tempo corre bastante en contra del neste momento, porque eu creo que vexo a Mariano Rajoy bastante asentado. Vamos a ver como lle afecta todos estes problemas da corrupción, etcétera. Pero, bueno, non. O que sí é certo é unha cuestión, que no suposto de que el teña decidido en algún momento deixar a política, a sucesión hai que planteala a longo prazo, a sucesión non la pode plantear a última hora, e sobre todo o PP tampouco está
tampouco neste momento en Galicia a sucesión é unha sucesión fácil, non é nada fácil, despois dun liderazgo forte por parte dele, non é nada fácil. Por tanto, serán temas que eu creo que terá que resolver pois moi a curto prazo de tempo, porque eu creo que polo menos terá que xogar a 2 anos vista, quizá despois das eleccións municipais. Juan. Bueno, pouco que engadir, estou de acordo, é moi pronto para dicilo. Eu teño a intuición, Desde logo, a mí me extrañaría moito que se fora de Galicia. E tamén non me sorprendería nada que non recuncara. A mí dame a sensación de que é un tío listo e creo que o seu mellor futuro sería o que estuvo a punto de facer nas anteriores, de ir esa empresa privada e poner un pouco de distancia co público. A súa vida familiar ou tal tamén o poden puxar un pouco hacia eso e tal. El ten o mérito enorme para o partido de ser capaz de ter sucedido a Fraga, que iso é algo que non imaginábamos ninguén, de que pudera vir un... Más que por puro liderazgo individual, a mellor por un conxunto de circunstancias ou por saber estar no momento, non era ese ímpetu de Fraga, ese liderazgo casi natural, senón saber estar en su sitio, tal. A min esa impresión. Creo que é moi pronto e creo que non me extrañaría nada que se fora da política. Bueno, pasamos a outro tema e entón falaba antes de circunstancias que poden ocurrir fora o Jano, fora de Galicia, neste caso, no caso de Madrid, que puideran variar o mellor ou ter unha posibilidade distinta, e estamos falando do caso Gürtel e hai moitos, como temos un pouquinho tempo, queríamos preguntar solo polas declaracións que facía hoxe Rajoy, de que consideraba total normalidade, con normalidade absoluta, o ter que declarar como testigo, non? Juan. Bueno, isto é un proceso que ven de atrás e que non sabemos, queda moito aínda por salir de todo isto. E, como teño que ser tan breve, direi, o Partido Popular non pode rexenerarse hasta que non se marche Mariano Rajoy e a súa xeración de dirixentes. Non sei se Jano... Me obligas a ser tan tal. Sí, agradezco vos que estamos a punto xa de rematar. Comparto o mesmo. O problema, para min, incluso é máis. Este país non se rexenerará mentras determinada xeración política non se vaya para casa. Sí. Arturo? Eu non son tan optimista nese sentido, porque me dá a impresión de que a natureza humana vaise repetindo unha e outra vez. Entonces, non saen políticos que sean inmaculados cando as organizacións políticas son loita polo poder, pois salen todo tipo de cousas e non é, diríamos, a veces a xente máis adecuada que está levando a rindas. Non é loita política, é corrupción. Maite? Eu só fago unha ollada de cara ao Brasil e vexo como está o presidente Lula, o gran jaleo que ten, probablemente se xa detenido dentro de pouco. A investigación é corrupción, como os casos que estamos a ver aquí. Estamos a falar dun líder que non é do PP, o líder do Partido dos Traballadores, que sí que fixo cousas boas polo país, pero tamén deixouse un pouco, aparentemente, presuntamente, caer baixo as redes das grandes empresas e o diñeiro, digamos, os cartos fáciles, non? Entón, que dicir con isto? É unha cuestión de xeneracións, é unha cuestión de persoas. As persoas se san quen de non deixarse tentar por esa manzana que parece que aparece aí cando en determinados ámbitos do poder e canto máis arriba, pois peor. É un tema das persoas. Que ten que facer os partidos? Que temos que facer? Transparentar ao máximo a acción de goberno, o que son as contratacións, mellorar moito a legislación, facer unha xustiza moito máis áxil. Penso que esas son as cousas que poden mellorar o tema da corrupción en España. Perdona. Non tanto esa separación de persoas, porque poden vir outras, que pode ser do PP ou pode ser de unha lei de financiación que sexa
Hai cousas que coa poden realidade, facer que esos non cambios. estén traballando ao revés. Non é porque esa xeración sea especialmente maligna, sino porque son os que coincidiron nunhas Tienes desa circunstancias xeración. determinadas no poder, ou no goberno, ou na dirección dun partido. E entonces, claro, que Mariano Rajoy foi director de campaña, secretario xeral, presidente, todo isto, durante o período que se está ahora enxuiciando. Non foi no mesmo período, pero bueno. Bueno, prácticamente todo. Primer Gürtel, xa está aí Rajoy. Bueno, non se pode defender que non estuera. No, pero cando estamos a falar de podemos personas debatir que eso si apartamos queres. persoas, Podemos debatir eso si queres. apartamos persoas, o que estou dicendo eu é que o feito de apartar persoas non garantiza ou unha xeración non garante, o que garante son Que temos que hai que unha marca rematar, entre corrupción normativo. persoal e corrupción sistema. temos que E a rematar corrupción Gürtel é unha corrupción sistema dentro do propio partido e que afecta ao conxunto do partido e, por tanto, a todos os líderes que non estou dicindo que todos os líderes señan corruptos, ni moitísimo menos. Non estou dicindo que Mariano seña corrupto. Sei que o tema tamén dá para un monográfico, para un programa A ver monográfico, cando te animas. Do sistema democrático, é do pero sistema é democrático. imposible agora acabouse o noso tempo e eu agradezco os 4 contertulios que nos acompañaron hoxe, a Jano, a Maite, a Arturo e a Juan, que estuvesen aquí nesta mesa, e a todos vostedes por estar aí un día máis.